Dime de conta que quería dedicarme á música nun encontro coa Orquestra Xove de Galicia. Tocábamos un programa cunha orquestra moi grande e a partir deste momento namorei da idea de facer música con moitos músicos e compartir con eles. Obviamente, nese momento dime de conta de que teria que comezar a sacrificar certas cousas, estudiar máis e ter un ritmo de vida un pouquiño máis axitado. Cando me din de conta que realmente este mundo era no que eu quería desarrollarme como músico e como persoa tamén, foi, sen dúbida, facendo orquestra, tanto en orquestras profesionais como en orquestras novas, e compartindo tamén en música de cámara. Ao final, creo que para min a música o que máis significa é compartir. O meu xeito de tocar, e creo que o de moita xente, cando tocamos na casa sempre é máis especial, porque tocamos para a nosa familia, para os nosos amigos, pero tamén para os nosos veciños. Xente que nos viu crecer dende cativos, e pareceme unha maneira moi especial. Creo que para min é máis emotivo que nervios o que sinto nos concertos, pero por suposto sempre está ese grado de responsabilidade. Creo que a peza de Amy Beach, a Romanza, me representa moi ben, porque é unha peza moi íntima e creo que podo desarrollar moitos colores, teño moitas pinceladas para buscar nesta peza, polo tanto síntome moi identificada con ela. Palabra que define a miña identidade: morriña. Damos a benvida a Carla Martínez e Raquel Areal.